Cambio 4 barri Cambio 5 barri Sinistra 6-4 Destra 7-4 Cambio, 5-7 Un arbitro Arriba Cambio, 8-5 Collegs 6-5 Destra 6-8 Cambio 2-5 Destra 7-8 Cambio 9-7 Cambio 8-9 Cambio 2-5 Cambio 2-5 Cambio Cambio 2-5 Cambio 2-5 Cambio 2-5 Cambio 2-5 Cambio 2-5 Cambio 2-5 3-5 Cambio 3-5 3-5 Cambio 3-5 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 4-5 3-5 3-5 3-5 3-5 3-5 3-5 Cambio 2-5 3-5 Troppo Troppo 13-12 Guarda del gioco Veracini da Sinistra Troppo Troppo Veracini Grazie a tutti.